Ola, que tal? Bo día a todos. Bueno, vou a intentar facer un pequeno resumo da formación que recibimos outro día de Proens. Basicamente, hai algún pequeno cambio co que tiñamos antes de Nadal, e sempre vou a ter presente estes dous documentos que seguramente engadín no email polo que vos chegou o enlace. Aquí vou mandar un PDF que é a última guía de preguntas e respostas, que é de decembro, e tamén envío a guía rápida de elaboración da programación de empresa, vale? Que principalmente o que temos que ter en conta con este vídeo, vale? Evidentemente damos por feito que a programación de aula xa están creadas e pechadas en cada departamento, e eu voume referir en casi todo ao departamento de electrónica, obviamente, vale? Entón, por aquí teño aberto o aplicativo de Proens, e hai dous cambios basicamente, vale? Que podemos ver na guía rápida. Un dos principais cambios é que antes, cando facíamos unha programación de empresa, ao final de todo tiñamos que vincular que alumnos iban para esa programación de empresa. Agora iso se cambiou, xa non está en man de cada profesor, e quen vai vincular os grupos ou os alumnos é a coordinadora de FCT do centro. Entendo que Carmen Oubel no seu aplicativo terá que vincular que grupo ou alumnos se vinculan a unha programación de empresa determinada. E por outro lado, o cambio máis importante, bueno, aquí hai condicións para ir a prácticas. Sí, vamos a empezar falando por iso, porque tamén hai unha pequena aclaración. Na guía de preguntas e respostas hai unha aclaración de quen pode ir a prácticas estando en segundo. Bueno, aquí se comenta nas páxinas 28 e 29 que o que sabíamos que antes da segunda evaluación parcial hai que facer a avaliación dos módulos suspensos de primeiro, e tamén a perda de evaluación continua, aparece aquí, e quen vai ir a prácticas? Vai ir a prácticas os alumnos que cumplan dúas condicións. A ver se o topo. Bueno, non o topo, está por aquí. Non o topo tal cual. Quen vai ir a prácticas? Vai ir a prácticas os alumnos que cumplan dúas condicións, e ten que cumplir as dúas ao mesmo tempo. Por un lado, vai a ir o alumnado que teña aprobado máis do 50% das horas semanais de segundo, esa primeira condición, e tamén ten que cumplir a segunda condición no caso de que teña algún módulo suspenso de primeiro, que ten que ter aprobado máis do 50% das horas da suma de segundo máis os módulos pendientes de primeiro. É dicir, ten que cumplir estrictamente as dúas condicións, senón non pode ir a prácticas, vale? Iso con respecto o de preguntas e respostas. Ben, volvendo ao tema da creación da programación didáctica da empresa, algúns xa tiñamos algunha creada e nos fixo pequenas modificacións en Proens. Vamos a miralas agora, vale? O cambio máis importante é a xestión de etiquetas. Que é unha etiqueta? Unha etiqueta pois é un nome, unha especificación que facemos para definir un programa formativo determinado. Que quere dicir isto? Creo que cun exemplo se entende moi ben. Se eu teño alumnos que van a ir a facer prácticas no estranxeiro, podo crear unha etiqueta que se chama Erasmus, e aí vou a recoller os RAs que me interese. Tamén podo facer, se teño unha empresa que é moi importante para min, en electrónica ou en informática ou en administrativo, é unha empresa a que lle mando moitos alumnos, é unha empresa moi importante, podo ter unha etiqueta co nome desa empresa. En este caso vades a mirar dúas etiquetas de proba que fixen eu despois para electrónica e se vai a entender perfectamente. Mínimo número de etiquetas, unha. Tes que facer unha etiqueta que se chame xenérico ou que se chame electrónica, no noso caso, ou que se chame, por exemplo, administrativo se non te queres liar. E despois, cantas etiquetas como máximo podes facer? Pois podes facer, se queres, casi unha por alumno.
ou máis incluso, porque podes vencellar ou facer con a programación este en varias etiquetas, vale? Quen fai as etiquetas? O pon aquí, a creación e xestión de etiquetas será realizado pola Xefatura de Departamento, pero evidentemente ten que estar consensuada por todo o equipo docente, evidentemente, polo menos do propio departamento. Entonces, se supón que temos que quedar o equipo do departamento e valorar a creación destas etiquetas. Eu mandarei un email o Departamento de Electrónica facendo unha proposta de etiquetas, pero evidentemente está aberto. E o máis importante é pechar o nome das etiquetas para despois poder pechar as programacións de empresa, vale? Eu creo que con isto xa nos podemos... está grabando... Estamos grabando, sí. Pois xa nos podemos lanzar. Entón, a creación de etiquetas, estou dentro do aplicativo de Proens, e en configuración etiquetas, aquí, en engadir, podo facer unha etiqueta nova. Recollo a ensinanza, ciclos formativos, a familia, neste caso, electricidade electrónica, o ciclo, no noso caso, instalacións de teleco, e a etiqueta, pois pode facer unha etiqueta proba, por exemplo, vale? E aí poño, pois, etiqueta de proba para explicación, simplemente, vale? Data de alta, data de baixa opcional. No momento que lle dou a crear, vale? Xa creei a etiqueta. E agora o que podo facer é buscar as etiquetas que eu teño creadas. Vades a mirar como a parte desa de proba. Esta é a que acabo de crear agora mesmo e eu antes pola mañán fixe un par de probas donde a unha lle chamei estruturas e a descripción é empresas relacionadas con estruturas eléctricas de telecomunicación, de redes e telefonía, o sea, recollín na palabra, na etiqueta estruturas todo este tipo de empresas e fixen unha seguridade donde vou a relacionar o programa formativo de empresas relacionadas coa seguridade electrónica, circuito pechado de televisión, control de acceso, etc. Repito, se eu teño unha empresa que para min é capital, podo facer unha etiqueta co seu nome. Esta de proba fixen ahora solo para explicar como se fai unha etiqueta de proba, pero se entro aquí a modificala, podo eliminar esta etiqueta. E agora, ao volver a buscar, xa só me deberían aparecer perdón, proba non. Voy a buscar e aparece a etiqueta estruturas e seguridade. Repito, isto non é a miña proposta última, xa lle mandarei un email ao meu departamento cunha proposta de etiquetas. Obviamente, cantas menos fagas, mellor. De feito, na formación nos animaban a crear o número mínimo de etiquetas posible para non liar moito. Se non queres lialo, podes facer unha etiqueta electrónica e non facer unha diferenciación e punto. Vale? Entón, isto xa queda na man de cada departamento. Hai que falalo, consensualo e o xefe de departamento ten que crear esta etiqueta. Vale? Ben, unha vez creadas as etiquetas, superado ese punto, imos a programacións, imos, en este caso, a elaboración, que é o que ten calquer profe, e vamos a programacións da Lei Nova e damos a buscar. No meu caso aparecen os dous módulos que eu teño. Esta de instalacións de megafonía é de primeiro e, como xa sabemos, en primeiro normalmente non se fai programación de empresa. É obligatorio facela na de segundo. Este outro módulo é o módulo que imparto eu e si é de segundo. Vale? Entón, eu desta non vou a facer programación de empresa e nesta sí. Aquí vou a facer unha puntualización. É dicir, é opcional facer programación de empresa nun módulo de primeiro. É dicir, se queres facelo, podes. Vou a poñer o exemplo que poño sempre. Instalacións eléctricas básicas, por exemplo. É un módulo moi importante da parte eléctrica. É un módulo que prácticamente el só recolle toda a parte eléctrica na rama de electrónica. Entón, se Jaime considera, por poñer un exemplo, que vai mandar moitos alumnos a empresas de electricidade, pode considerar facer a programación de empresa de instalacións eléctricas básicas. Pero isto é opcional. O único que nos obliga a Xunta é a facer dun módulo de segundo. Entonces, me centro en esta, infraestructuras, que é de segundo, e doulle a lupita de ver detalle, e aquí está a miña programación de aula. Aquí, en programación relacionadas, teño a programación de empresa, donde só teño unha versión. E de feito, se vou a supervisión,
e cargo as de empresa, eu, como xefe de departamento, podo ver as de empresa que están creadas. E vexo que esta é de segundo, de Jaime, esta é de segundo miña, teño unha elaboración e unha... esta de Mora, esta é a miña, esta é de digitalización e de Alberto, estas dúas son de Alberto, que el pode eliminala, pode eliminar unha das dúas si cree oportuno, vale? Pero bueno, vamos á elaboración, donde estábamos antes. Aquí, dou a buscar, me centro na de segundo, dou a lupa de ver detalle, e eu xa tiña unha creada, vale? Entonces neste momento podo ver detalle ou podo modificar. Dou a modificar, ¿sí? Podo eliminala, pechala, validala e vou a repasar os puntos. En este caso dou a modificar o punto 1, isto foi o que escriben eu, pues, sabedes que este punto de inscripción é obligatorio, o alumnado traballará e afondará nos RAs, realizará traballos de orientación de elementos de captación, montase de obra nova en antenas, montase de datos e fibra óptica, e eu neste caso puse que os RAs son compartidos, vale? Dou a volver, dou a o punto 2, e en cada un dos RA engadín pues, un comentario, algún os desei baileiros, en este caso pues, fun engadindo comentarios nos RAs. E agora vou ao punto 3. Bueno, tamén podía clicar aquí, tac, ese amigo a punto 3, pero bueno, estou volvendo sempre aquí, que é o apartado de relacionar etiquetas. Dou a modificar, e aquí se poño unha elaboración, podo, como a miña asignatura é infraestructuras comuns de telecomunicación, vai no etiqueta de estruturas. Dou a validar e guardar, dou a volver, e en ese momento está elaborado. Dou a validar para ver que todo está ben, dime que a operación está ben. En este caso, se está todo ben, podo guardar e validar e darlle a pechar a programación porque xa fixen a relación con a etiqueta. Por que non a vou a pechar? Porque eu teño que consensuar co meu departamento a creación desas etiquetas, vale? Entón o primeiro que tedes que facer é pois, unha reunión ou unha xuntanza ou uns emails para acordar as etiquetas. Pero repito, pese a que é o xefe de departamento quen crea as etiquetas, a elaboración das mesmas é competencia de todo o departamento. Por tanto, faladeo para telas claras, vale? Pouco máis, repito, a asignación dos alumnos o fai a coordinadora xeral de FCT do centro. As etiquetas hai que falalas e consensualas no departamento e as crea o xefe de departamento, e despois cada un entra na programación que xa tiña feita antes do Nadal e só ten que enlazar as etiquetas, ou se non a ten feita, ten que facer unha nova programación de empresa. Como se fai? En elaboración, buscas a túa programación de aula, aquí, e seleccionas o módulo de segundo, e aquí, donde pon como unha especie de un edificio, di crear programación de empresa. Clicas e che crea unha nova. No momento que deas a crear, pero sí que tes que editar o punto 1, donde pos a descripción, o punto 2, donde pos un comentario de todos os RAs, vale? E despois ao final vinculas as etiquetas. Si xa tes unha creada e lle das a crear unha segunda, fai unha versión 2, que se miran aquí. Por exemplo, non sei se había algunha, mira, aquí circuito pechado de televisión, neste caso o compañero Alberto fixo unha versión 1, a versión 2. Son idénticas, solo que el fixo unha e despois fixo outra. A unha dixo unha elaboración, entendo que fixo algunha proba, e a segunda, bueno, está en outro estado, vale? Pero el pode entrar e pode modificar calquera delas, salvo que a mandara que a pechara. En este caso ten que ser o nivel que está un pouco por enriba administrativamente para devolverlle a programación. Bueno, eu creo que con isto está claro. Temos que facer obligatoriamente unha programación de empresa para os módulos de segundo e opcionalmente para os de primeiro. Pouco máis, ata aquí. Se tedes calquer dúda, falade cos xefes de departamento ou preguntádenos a Sonia e a min, que fomos os que asistimos a esa charla, vale? Veña, chao, hasta outra.